Bos días a todas e a todos. Antes de comezar coa orde do día do pleno, en nome de toda a corporación, quero mandarlle o noso pésame a portavoz do Grupo Popular, a señora Arévalo. Hoxe de madrugada faleceulle a súa sogra, por tanto lle mandamos o cariño de todos nós. Tamén, antes de comezar coa orden do día, me informan o portavoz do Grupo Provincial Socialista, o señor Santos Héctor, que teñen acordado o Grupo Popular da Corporación e o Grupo Socialista da Corporación a retirada das mocións número 5 e número 6, unha vez que hai un preacordo entre a Deputación de Pontevedra e o Ministerio de Fomento para o mantenimento do proxecto de posta en valor dos yacementos da provincia. Están vostedes de acordo? Por lo tanto, quedan retirados os puntos 5 e 6 da orden do día. Por lo tanto, e agora sí, iniciamos o pleno ordinario de 28 de outubro do ano 2016 da Corporación da Deputación de Pontevedra. No punto 1, aprobación do borrador da acta anterior sesión ordinaria do día 29 de xullo de 2016. Observacións? Queda aprobada por unanimidade. Pasando á parte resolutiva, no punto 2 da orden do día, resolución do contrato de desenvolvemento do proxecto de POGAP, xestión de activos da provincia de Pontevedra. Observacións? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 13 abstencións. 12 abstencións. No punto 3, ratificación do acordo sobre xornada laboral, vacacións, permisos, licencias e duración máxima das contratacións temporais. Observacións? Votos a favor? Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 4 da orde do día, aprobación inicial da ordenanza xeral de subvencións. Observacións? Señor Fon, ten a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. El compromiso de este Gobierno desde el primer momento era la legalidad, transparencia e igualdad de oportunidades y condiciones para todos. Estos 15 meses han sido un ejemplo de actuación en esa línea día a día. Pero esta propuesta que sometemos hoy a la aprobación provisional del Pleno es el paso definitivo, diríamos casi la culminación del objetivo que decía anteriormente. Precisamente en el aspecto más importante, podríamos decir que el más importante, aunque lo son todos, que es el de las subvenciones. Precisamente un aspecto que puede dar lugar a la subjetividad, que puede ser terreno y objeto de subjetividad. Esta propuesta de ordenanza de subvenciones que traemos para nosotros es histórica, porque define el modelo de la igualdad. Regula el marco público de la gestión de las subvenciones. Brevemente diré que aspectos que regula este texto son, entre otros muchos, las convocatorias, las obligaciones de cada parte, administración y solicitantes, garantiza la información de antemano con toda claridad, se refuerzan las garantías jurídicas de la concesión y de la recepción, se contempla un marco legislativo de aplicación para evitar interpretaciones subjetivas, se garantizan los plazos de pago a los acreedores y también las deducciones por incumplimiento de las obligaciones. Se exigirán formas de contratación más transparentes y se avanza en aspectos como las subvenciones en especie. Es decir, absolutamente un todo. En resumen, todo tiene una primera vez y, en función de su importancia, adquiere carácter histórico. Y esta propuesta efectivamente lo es, con un añadido cualitativo. Cuando se decide algo como esta ordenanza de subvenciones, no hay vuelta atrás. Se habrá acabado definitivamente para siempre con la discreción y la libre disposición. Acaba con una forma de actuar opaca y oscura. El primer día abríamos las ventanas.
Y a partir de esta ordenanza, todos los concellos, asociaciones y particulares que entren en esta Diputación tendrán garantizada la igualdad. La política tiene momentos únicos. Este lo es y esperamos el apoyo de todos. Muchas gracias. Gracias, señor Fon. Non habendo máis Sí, que non ha pedido. Perdón, só un segundo, señora Muñoz. Hoxe entra xa en vigor o novo regulamento que, como vostedes saben, que o propoñente ten 5 minutos, para fixar posición son 3 e logo o propoñente ten 2 minutos para facer a réplica ás intervencións que se fan por parte dos que non son propoñentes fixando a súa posición. En todo caso, como o secretario me informa de que non tiñan coñecemento todos os membros da corporación de que hoxe entraba en vigor o regulamento, vou ser flexible se necesita algún tempo máis, pero que saiban que no seguinte pleno sí que xa poremos en funcionamento o regulamento tal e como está aprobado, pero se vou dar algunha flexibilidade máis por si tiñan previsto unha intervención máis longa que a de 5 minutos. Por lo tanto, ten vostede a palabra. Nos parece una buena iniciativa regular todo el procedimiento de concesión, justificación y comprobación de subvenciones. Yo creo que en la política subvencional es fundamental la transparencia y es fundamental que los beneficiarios, tanto las personas físicas como las personas jurídicas, las empresas o las administraciones públicas, conozcan exactamente cuáles son los criterios y cuáles son las normas para conceder y para justificar las subvenciones. Y también es importante que esas normas se adapten a la regulación en lo que se pueda y las especiales características que tiene cada administración. Todos sabemos que es una normativa básica estatal la que regula la concesión de subvenciones para las administraciones públicas, pero es bueno que dentro del margen que deja la normativa estatal cada administración las adapte a sus, como digo, especiales características. Ya lo hizo la Xunta de Galicia, tanto en la Ley de Subvenciones de Galicia como en el Reglamento de Subvenciones, donde se acotó y se adaptó en lo que se podía a las normas de la comunidad y, por tanto, nos parece también importante que la Diputación decida adaptar esa normativa en lo poco que puede. De las declaraciones del señor Fon parece que el 100% es novedoso. El 90% ya está regulado porque es normativa básica y, por tanto, lo que se transpone en esta ordenanza es básicamente lo que ya existe en la Ley de Subvenciones y en el Reglamento de Subvenciones. Pero, aún así, sigue siendo importante que se adapte a las especiales características porque la Administración dice cómo quiere concederlas y en qué condiciones las va a conceder. Y, desde luego, desde el Partido Popular ya anticipamos que vamos a votar a favor de esta iniciativa y a favor de esta ordenanza. Lo que sí tengo que reconocer es que nos ha sorprendido la lectura de su contenido y la regulación de determinadas actuaciones que se podían haber quitado, porque la norma básica estatal obliga a máximos, pero a mínimos siempre se puede acortar por parte de las administraciones. Y digo que nos ha sorprendido porque no solamente en declaraciones a los medios, sino en este mismo pleno hemos tenido la oportunidad de debatir sobre determinadas formas de concesión de subvenciones en las que aparentemente, desde luego, el Gobierno de la Diputación estaba en contra. Y ahora nos encontramos con que las vemos recogidas dentro de las fórmulas que va a utilizar la Diputación para conceder las subvenciones. Me refiero concretamente a dos formas que han sido objeto de debate, que son la concurrencia no competitiva y la concesión directa. Primero, la concurrencia no competitiva. Hemos hablado en este mismo pleno. Llevaron ustedes una moción criticando la utilización de la concurrencia no competitiva por parte de la Xunta de Galicia, criticando ese procedimiento en el cual se abre un plazo para presentar solicitudes y que se acaba cuando se acaba el plazo, porque decían que eso era no estaba de acuerdo con la legalidad. Ahora aquí reconocen, y regulando la concurrencia no competitiva, que es exactamente eso, que era lo que esta diputada humildemente les explicaba, que
perfectamente está recogido en la normativa que haya una forma de concesión en la que se abre un plazo, se presentan y cuando se acaba el crédito la convocatoria finaliza. Creo que al final lo debieron de entender porque lo han regulado dentro de las posibilidades de concesión por parte de la Diputación. Pero lo que sinceramente más nos ha sorprendido es que contemple la posibilidad de concesión directa. Pero si han criticado la concesión directa, si han llegado a decir, señor Font, que la concesión directa era ilegal. Lo han dicho en los medios, lo han dicho en este Pleno. Puedo citar aquí declaraciones suyas en el Pleno, por ejemplo, del 27 de noviembre del 2015, cuando presentaban su presupuesto para este año 2016, en el que decía usted, literalmente, señor Font, la diferencia importante, decía, entre ustedes y el anterior Gobierno es que las subvenciones son por libre concurrencia y ustedes no están acostumbrados a eso. Ustedes están acostumbrados a lo nominativo, a lo directo. Y ahí es donde está la libre concurrencia al derecho de todos y no la concesión directa, que no es la que regula el derecho de todos. Pues bien, señor Font, al final sus palabras se las ha llevado el viento, porque resulta que pueden ustedes regular y quitar esa posibilidad de concesión directa por parte de la Diputación cuando entran a regular esta ordenanza de subvenciones y no solamente no la quitan, sino que la recogen en el artículo 14 y le dedican todo un capítulo, el capítulo 3, a la concesión directa. Ya sé que probablemente ustedes dirán que no, que es que su concesión directa es la buena. La del Partido Socialista, del Bloque Nacionalista Galego, es la concesión directa buena y la concesión directa mala es la que utiliza el Partido Popular. Pues miren, no, señores diputados, hay una sola, la que regula la ley, la que obliga a unas condiciones, que obliga también esas condiciones a cumplir. Y ustedes pueden decir lo que quieran y pueden utilizar los argumentos que quieran y la demagogia que quieran en cuanto a las formas de concesión, pero la realidad se impone, su propia realidad, su propia ordenanza que quedará para la posteridad, en la que regulan, por cierto, recogen exactamente lo que dice la Ley de Subvenciones sobre la concesión directa y exactamente dicen ustedes que por diversos motivos se puede utilizar la concesión directa como exactamente se venía realizando hasta ahora. Clarito, clarito en esa ordenanza. Insisto, podían haber sido coherentes con sus declaraciones y han preferido pues, ser prácticos, reconocer que efectivamente esa es una forma de concesión, que hay que hacerla con unos requisitos y que se puede hacer. Por tanto, yo, sinceramente, desde este grupo provincial les pediría que dejaran de una vez esa demagogia, dejaran de satanizar lo que hacen otros gobiernos, otras administraciones que lo que están haciendo es cumplir la ley y nos pongamos a construir. Y una buena forma de construir es hacer una normativa que haya que cumplir, que haya que justificar, que lo sepan todos los concellos beneficiarios, que lo sepan todas las personas y todas las empresas que van a recibir esas subvenciones y que, en definitiva, hagamos y construyamos entre todos. Desde luego, para esa política de construir van a tener ustedes al Partido Popular a favor. Muchas gracias. Gracias, señora diputada. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todos. Moi brevemente. Estando todos de acordo no texto, que é absolutamente sorprendente esa defensa numantina que fai o PP do famoso 20% de reserva para, discrecional, que terá que ver a concesión directa con o que está facendo aquí. O que está facendo aquí era un sesgo absoluto. Creo que é obvio, non? Si, por exemplo, no seu concello, é un concello grande, pero nun pequeno, pois hai algo excepcional que haxa que acudilo, pois habrá que ir a concesión directa, pero non reservar o 20%, non? Digo, pareceume entendelo, non? É absolutamente sorprendente, agardemos que goberne quen goberne no futuro aquí, por lo menos, se vaya avanzando e non volvan máis os tempos da reserva discrecional do 20%, do 30% ou do que lle convira. Alegrarnos de que todos estemos de acordo. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor Font, tiene usted la palabra. Gracias, presidenta. Con lo bien que empezó, señora Muñoz. Con lo bien que empezó, lo fue a estropear al final. No, clarito, clarito no. Oscurito, oscurito. Lo que hacía el gobierno del señor Luzán. Oscurito, oscurito. Porque que usted venga aquí a defender determinada posición después de que en el plazo de 6 años, entre 2009 y 2015, se dieron 72 millones en subvenciones a dedo a los amigos, directamente, sin conocimiento absolutamente de nadie, y venga a defender no sé qué transparencia usted,
Bueno, esto, desde luego, es increíble. Le recuerdo que en el año 2015, en 5 meses de gobierno del señor Louzán, se repartieron 6 millones de euros directamente sin conocimiento. Y frente a un texto que supone absolutamente conocimiento por todos, usted habla de adaptar. ¿Adaptar qué? Esta es una norma para esta Diputación que podía haber hecho el anterior Gobierno. Al Gobierno del señor Louzán se le juzga por lo que no hizo. ¿Por qué no adaptó esto? ¿Por qué no lo hacen ustedes en Orense? Si es tan democrático esto, si es tan maravilloso esto, ¿por qué no lo hacen ustedes en Orense? No, señora Muñoz, no. Esto sencillamente es un ejercicio de voluntad política. Esto es cumplir lo que desde el primer momento dijimos que íbamos a hacer. Y esto literalmente, señora Muñoz, es lo que hemos hecho durante 15... Señor Fon, señora Muñoz, de verdad, a vostede escoitaron todos en un silencio absoluto, vostede ten que aprender que cando ten alguén o uso a palabra, os demais atendemos e escoitamos, inda que non nos gusten o que dicen. Así que, por favor, de verdad, yo prego con todo o cariño. Tenga palabra, señor Fon. Gracias, presidenta. Yo comprendo que usted se ve obligada a intervenir aquí. Y comprendo que se ve obligada a utilizar argumentos absolutamente peregrinos. Pero a mí no me va a engañar. Adaptar no. Esto es una decisión política que tiene relación con lo que está haciendo este Gobierno desde el primer día. Y novedoso, claro que es novedoso. Tantas cosas podía haber hecho el anterior Gobierno del señor Louzán, reglamento, que había un reglamento y se incumplía, ordenanza de subvenciones que también se podía haber adaptado, y ya el colmo, señora Muñoz, es que me quiera usted decir que nosotros lo que traemos aquí es lo que está haciendo la Xunta de Galicia que el otro día criticábamos. No. Lo que el otro día criticábamos era una política de subvenciones de la Xunta que marcaba una cantidad y que cuando se terminaba esa cantidad decían hasta aquí hemos llegado. Pero con la particularidad, y eso no lo vamos a hacer nunca nosotros, de avisar a los ayuntamientos del Partido Popular, porque se olvida de cuál fue el debate aquí. Y el debate era que de todas las concesiones que se daban a los ayuntamientos, oh sorpresa, todas las subvenciones eran para ayuntamientos del Partido Popular. Pero a usted no le sorprende esto. Y me quiere confundir de que esto es lo mismo que nosotros criticábamos el otro día. No, no, señora Muñoz, no. Mire, por mucho que me quiera hacer juegos de palabras, aquí no hay ni buenos ni malos. Aquí lo que hay es igualdad, transparencia y legalidad. Y el Gobierno del señor Louzán era oscurito, oscurito, oscurito. Y a dedo, directamente. Y este Gobierno de la Diputación, presidido por la señora Silva, es el Gobierno de la legalidad, de la transparencia y de la igualdad. Y lo vuelvo a decir, a partir de ahora, el que entre por la puerta sabe que está en igualdad de condiciones, inclusive en aquellas subvenciones que se puedan dar dentro de todos los ámbitos, porque esto lo que regula es absolutamente todo. Por lo tanto, yo, de verdad, señora Muñoz, con la gestión que les ampara a ustedes en el Gobierno precedente del señor Louzán, hay que tener, de verdad, mucha osadía para hacer la crítica que usted hizo. No le tengo que decir a usted ni dar consejos, pero desde luego hubiera quedado fenomenal y era un momento muy oportuno, después de 15 meses de estar permanentemente a la contra, decir chapó por esta ordenanza de subvenciones, en este camino vamos a ir todos. Porque esto es lo que reclaman ustedes en otros ayuntamientos, en otras diputaciones, Santiago, Coruña, y le insisto, hable con sus compañeros de Ourense y si es Ourense. Y si esto es tan maravilloso, que lo hagan similar. Concluyo. Momento histórico, momento en el que sabe que no va a volver atrás y que definitivamente hoy y en una parte importante enterramos la nefasta acción política del señor Louzán. Muchas gracias, señor Fon. Pois, finalizado o debate, poñemos a votación o punto 4 de orden do día, aprobación inicial da Ordenanza Xeral de Subvencións. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 25, non? 25 votos a favor e unha abstención. Retirados os puntos 5 e 6 da orde do día, pasamos ao que estaba denominado como punto 7, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, porque la que se solicita
a urxente licitación do proxecto Pavimentación e Dotación de Servicios na EP 1005 Viso-Io. Ten a palabra o señor Sotelo. Moi bons días, señora presidenta, señoras e señores deputados. Me gustaría que este punto que ocurrira igual que pasou cos puntos anteriores, co punto 5 e 6, onde hai un compromiso, parece ser que firme, e eu encantado retiraría esta moción. Pero o certo é que, a pesar do tempo transcurrido, de haber asignado ese convenio, creo recordar, en abril de 2015, de haber consignado tanto o Concello como a Diputación ter a consignación para ejecutar esa obra, pois a día de hoxe está exactamente igual que estaba, ou peor aínda porque, como outras estradas, dende esta nova Diputación non se fai mantemento e, polo tanto, está no estado en que está. Por que insisto en este tema? Recordar que, mesmo no pleno pasado, eu fixe unha pregunta sobre este tema, había feito unha fai cerca de un ano tamén, por este mesmo tema, e dicir que esta estrada provincial, a 1005, pois é un dos dous accesos que ten a parroquia de máis territorio, máis grande do noso Concello, do Concello de Cangas, que ten deses 38 kilómetros que ten Cangas, ten nada máis e nada menos que 18 kilómetros cuadrados. É un dos dous accesos que tenden da estrada autonómica 315. Dicir que nesta parroquia atopan das 38 praias que ten o Concello de Cangas, 20 praias, que está o Cruceiro do Ío ou ese santuario do Monte de Ofacho, santuario dedicado a Berobreo. Por lo tanto, a importancia desta estrada está máis que justificada. Creo que será dos poucos viais que cumplen ese siniestro decálogo da nova Diputación. Bueno, por ali non chegou aínda, non se abriron aínda esas fiestras de aire fresco, pero por ali, como decía Bernardino Graña, cheganos o aire da costa de Soavela. Xa dixen antes que este convenio xa había asignado o 28 de abril de 2015 e o que a miña insistencia tamén é porque na cláusula 8 di que a entrada en vigor este convenio entrará na data do seu asinamento e terá vixencia hasta o 31 de decembro do 2016. É dicir, que quedan escasamente 2 meses escasos. Se me di no pleno pasado, e aí está recollido na ata, que non había proxecto, que o convenio era unha cantidade estimativa, cuestión que eu entendo que non é certa. Había un proxecto que me poden dicir que pode ser un proxecto básico. Bueno, hasta aí podo aceptar. Hai non só un plano topográfico, que tamén hai un alzado, hai unha serie de documentación, incluso da sección tipo, pero todo isto, o que entendo eu que é aínda máis grave, que a señora presidenta visita o 16 de setembro de 2015 Cangas e nos di, ou ao menos así se recolle nos medios de comunicación, que non había informes sectoriales pedidos, e que se daba tempo, que se empezaría no ano 2015, e senón, do contrario, que se realizaría a obra rematando no 2016. Mesmo naquel momento, o Concello de Cangas, creo que con bo criterio, pedía aplazar esa anualidade, modificar o convenio. O Grupo Municipal do Partido Popular en Cangas advertiu de que eso podía invalidar o convenio e así o Concello ingresa eses 50.000 euros da anualidade antes de que rematara o ano 2015, como figuraba no convenio.
eu me pregunto, pois pedironse eses informes sectoriales de que administración, porque é unha estrada provincial que nin afecta nin a zonas de costa, nin a aguas de Galicia, en definitiva. Creo que nin antes nin agora hai eses informes sectoriales e, por outra parte, dudo que naquel momento a señora presidenta tivera coñecemento de que non existía proxecto como se me dixo no pleno pasado. En definitiva, creo que é un exemplo máis da dilixente actuación da nova Diputación, que fai que seguramente un dos viais máis transitados, ao menos no Concello de Cangas, este no máis puro estado de abandono. Supoño que non será por motivos políticos, o cal aínda sería máis grave, e ven a demostrar, é un exemplo máis, como dicía antes, do que está a pasar cos viais da Diputación, que, insisto, nunca na historia este vial estuvo no estado como se atopa neste momento. Iso sí, podíamos dicir que se presuposta 1.200.000 euros, quero recordar, para facer non sei cantos lombos en Pontevedra e no Morrazo, tamén nesta estrada, quero recordar que hai 4 do que vin eu dese proxecto así por riba. Xa sei que o señor Mosquera, aparte mo diso, a min persoalmente, que di que se ubican onde o solicitaron os alcaldes, pero de verdad eu creo que se deben dar conta que, ademais de que creo que hai unha normativa que hai que cumprir con eses lombos, creo, sinceramente, que é unha tomadura de pelo que se fagan lombos en estradas como esta, que sexa este ano, o próximo, ou dentro de 2 anos, ou de 3 anos, perdón, pois hai xa que reparar ese firme. Insisto, non fan falta lombos cando está no estado que está este vial, é imposible circular a velocidade, xa non fai falta que poña os tacos. En definitiva, perdón porque me estendí, me pasei dos 5 minutos, en definitiva, o que pedimos é que, dunha vez por todas, a Diputación de Pontevedra pois que cumpra o convenio asignado en abril de 2015 e que se licite dunha vez esta obra, que se ese proxecto é un proxecto básico, porque proxecto si é, bueno, pois que fagan o proxecto de execución ou que faga falla, pero despois de 16 meses, cando está a piques de rematar o convenio e que eu saiba, pois nin se renovou, esperemos que se renova antes de que caduque, pois me parece que non é que é un exemplo máis de pouca dilixencia na actuación nas nosas estradas provinciales. Nada máis e moitas gracias. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Bueno, vamos a ver, con respecto a este, vou englobar, se non é necesario, o punto, digo, se non hai nada novo, o punto 7 e o 9. E vamos a facer a intervención conxunta, se é necesario despois, con respecto ao 9, pois volverase. A parte de que está claro que o señor portavoz do BP non lle gustan os dispositivos de calmado de tráfico, é obvio, deixouno moi claro, nin lle gusta un decálogo que a Dirección Xeral de Tráfico e todas as tendencias máis avanzadas en estes momentos pois van por aí, polo tanto é unha actualización. Incluso o anterior presidente neste mismo pleno ten dito que esa política de ir ampliando estradas sin ningún criterio pois tiñase que acabar porque remataba nun desastre. Incluso que había que facer os proxectos ben, temos escoitado neste pleno moitas veces, que había que corrixir eso, porque se non facías un cacho, un muro, bueno, todo levaba 20 anos as obras. A parte de todo eso, que xa o coñecemos, e a parte de que o do mantemento é absolutamente excepcional, nunca se dedicaron tantos medios. A brigada esa que din que ustedes que é o máis importante do mundo, estuvo a brigada. O Parque de Maquinaria foi o primeiro ano que estuvo, e son moitos medios. Non sei que están dicindo. Como aquí acusaron de que non estaban traballando un día, igual están acusando de que eses medios pois non son todo efectivos que deberan ser ou están facendo outras cousas. Que, francamente, vámoslo deixar por agora, pero volvemos RQR. Pero
Aparte de todo eso, que repito, non creo que sea o momento de discutir o que traen como cousas colaterais, hai unha cousa, señor Sotelo, que é moi clara. Quen asinou o anterior convenio? Disculpen, é que tengo un problema serio de lumbalgia, se atopa mal e vai a abandonar o pleno. Gracias, señor Sotelo. Sí, non pasa nada. Vamos a ver, señor Sotelo, que eu sepa que a negociou o anterior convenio, o que está en vigor, foi usted como alcalde, vale? Foi algo que se tardou a emprender nesta Diputación. Tardou, levou anos e seino. E ao final aprendímolo todos. Que as obras fanse a demanda en negociación co alcalde. En estes momentos, en Cangas, hai outro alcalde, outro grupo de goberno. Usted entenderá que va mal, pero é así. Vale? Estás en negociación con eles e vai ser o que sexa. Vai ser o que se concluya e o que se acorde e se poida facer co actual grupo de goberno. Correcto? Entonces, non nos veñan con mocións deste tipo aquí. Van votar todas en contra. Fagas o que se faga. Nin tan siquiera lle vamos explicar. Vaya ali no seu foro, vaya no seu foro ali, no seu concello, que usted sigue sendo concelleiro, e ali discuta co alcalde que teñen que discutir e acorden o que queiran. Correcto. Pero iso vai ser con todos. Vai ser con todos. Se a alcaldesa de Moraña non quere unha proposta de obra, pois non se fará. Que quere? Farase. Pero a negociación é con quen ten que ser. Ben, porque senón isto xa sería unha absoluta tolería. A seguinte ven o de Mondariz, xa se falou co alcalde de Mondariz, xa se falou co alcalde de Cangas. É máis dunha vez. O de Salceda tamén. Xa se falou. É máis dunha vez. E as actuacións que se van facer son convenios, son actuacións que teñen unha negociación por atrás. Bueno, algún pode non sei, pero bueno, son actuacións, en esta concreto un convenio e outro posiblemente fora. Iso hai que negocialo, hai que xestionalo con quen está. A ustedes se lle ocurriría que nós fóramos agora a negociar estou mirando por Redondela, con alguén da oposición unha estrada ali con convenio co Concello? Un disparate. Entón, por favor, déixense de traer este tipo de mocións aquí, debatan o teñen que debatir que esta casa vai a referirse, vai a negociar con quen corresponda, con quen teña a alcaldía en ese momento. Déixense disso. E non vamos nin explicar como está, porque é un esforzo, polo que vexo, inútil. No pleno pasado intentouse explicar que é o que pasaba con ese proxecto, non lle vale. Entón, vamos aquí, mire, discútanos a súa corporación municipal correspondente e tamais é a que nos vamos a referir e con que vamos a negociar ese tipo de asuntos vai ser que a alcaldía pertinente, con quen teña a responsabilidade en ese momento. E non nos veñan a pedir, e se o alcalde nos pide dúas, e usted entende que debe ser unha terceira, pois nada, vaya ali e pida para que o alcalde pida a terceira, pero non vamos a facer a terceira se o alcalde pide prioritario outras dúas, por exemplo. Non o vamos a facer. Comprenderán, nin ustedes o facían, nin o facía tan sequera o anterior goberno. O sea, que non nos pidan cousas que son absurdas e que van crear unha dinámica que non ten ningún sentido. Isto é un convenio, está falado, raquete falado coa teoría do grupo de goberno, e seguirá os trances que estar alarmado por unha prórroga. Oiga, cantas prórrogas de convenio se fixeron aquí e se están facendo todos os días? A ver, é gana de liala. Pois, repito, non porque suporía romper un criterio que creo que é bo para todos, é bo para esta casa, é bo para alcaldías, para os concellos, e sanea moito non nos veñan con estas cousas que van votar todos en contra. Señor Mosquera, señor Regades. Sí. Gracias, presidenta. Bos días a todas e a todos. A verdade que o señor Mosquera, o señor vicepresidente, o decía claro, non? Esta Diputación ha cambiado.
e o modelo de funcionar cos concellos ha cambiado. Nos o decíamos o día que tomaba posesión Carmela Silva, a presidenta desta Diputación, que a nosa interlocución directa cos concellos iba a ser a través dos alcaldes. Levábamos anos vivindo outro modelo de Diputación que onde gobernaban sí que había unha interlocución directa cos coalcaldes e onde non gobernaban, pois a interlocución era con aqueles veciños ou con aqueles colectivos que estaban en contra do alcalde elexido legitimamente polos cidadáns. Co cual, nos adixemos dende o primeiro día. A primeira reunión que tuvo a presidenta nesta sede da Diputación foi con todos os alcaldes da provincia de Pontevedra, cos alcaldes, a excepción das dúas grandes cidades, viñeron aquí, a sede da Diputación, e se lle explicou o novo modelo. E o novo modelo era a creencia na autonomía local. Nos somos un goberno municipalista, pero por historia e por creencia. E creemos que teñen que ser os alcaldes os que decidan as inversións e as necesidades de cada un dos seus povos, xa que os cidadáns, as mulleres e os homes deses povos, foron os que ellos escolleron. A verdade é que o Partido Popular veña aquí e nos diga que antes das eleccións a Xunta de Galicia firmou convenios millonarios con concellos da provincia de Pontevedra, pois chámanos a atención, non? Por decirlo de alguna forma. Mais ben nos parece escandaloso, sobre todo cando sabemos que todos eses concellos eran do Partido Popular. A condición que tiñen esa línea de axudas extraordinaria era que tiñen que ser gobernos e povos dirixidos por alcaldes do Partido Popular. E como vostedes saben, nesta provincia, máis do 60% das mulleres e dos homes desta provincia son gobernados por alcaldes que non son do Partido Popular, co cual unha maioría da poboación da provincia de Pontevedra viuse seriamente perxudicada. E que, claro, tamén que nos veñan aquí a falar de normativa e que hai que cumplir a normativa no caso dos lombos, señor vicepresidente, pois tamén nos chama a atención, claro. Porque, sobre todo, cando o amparamos nunha moción que nos din que se cumpla un convenio que herdamos, é un convenio que está carente de proxecto, de iniciativa, e as poucas anotacións que había nese proxecto, como usted sabe, señor alcalde, eran inviables de executar. Nos estamos pedindo nestes momentos a todos os concellos da provincia de Pontevedra, cando vayan a presentar un modelo de convenio, que teñen que ter os terreos a disposición, que teñen que ser terreos municipais, non poden ser terrenos dunha comunidade de montes, non poden ser terrenos privados, non poden ser terrenos do obispado, non? Como obras que nos encontramos que estaban feitas en terrenos privados, en terrenos de comunidades de montes e en terrenos de obispado, non? Para facer infraestructuras nesta nova Diputación teñen que ser terrenos públicos que estén a disposición da administración local ou da administración provincial. Eu creo que todo moi sinxelo, que é fácil de entender. E claro, que nos falen ustedes de normativa, pois a verdade é que eu agradezco, porque iso é o que buscamos, que agora se cumpla a normativa, que non fagamos pousadas en terrenos do obispado, porque despois non somos capaces de legalizalas, que non fagamos viales en terrenos privados, senón despois non somos capaces de legalizalas, e que non fagamos beiras rúas en comunidades de montes, porque senón eso é imposible de legalizalo. Por eso, eu que a verdade é que lle collen sentido á administración pública e que vayamos entrando en sintonía e que entendan como teñen que ser as cousas e como teñen que ser os convenios, e a verdade, yo agradezo. Entón, pois, o noso voto vai a ser desfavorable. Eu creo que pouco a pouco, como xa van entendendo que hai que cumplir a normativa, se o paso seguinte é que o debate ten que ser nos concellos e aí teñen un interlocutor que é o legitimado para facelo, que é o alcalde, xa se chegamos a ese paso, xa será perfecto. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señor Sotelo, quere a palabra para pechar o debate? Ten a palabra, señor Sotelo. Brevemente, porque creo que, señor Regades, mire, eu falei da estrada provincial 1005, non falei nin de astronomía, nin de convenios da Xunta, nin do obispado, nin de comunidades de montes. Estou a falar dunha estrada provincial. Provincial, non é unha nova estrada, xa está feita, o que hai é que adecetala. E eu creo que cando se asignou este convenio,
as persoas que o asignaron teríamos a mesma legitimidade que teñen vostedes. Eu, naquele momento, era alcalde e o señor Louzán era o presidente da Diputación. Por lo tanto, poñer en dúbida a legitimidade das persoas que asignaron este convenio, pois, dende logo, me parece un pouco fora de lugar. Igual que é fora de lugar que vostede veña a falar aquí de que negocian, falan cos alcaldes cando vostede sabe o que fixo non fai moito tempo, non avisou nin o alcalde nin o concelleiro de Deportes, avisan a un personaje que teñen por ali do Partido Socialista para ir a visitar o señor Regales. Falaba que se a presidenta o primeiro que fixo foi reunirse cos alcaldes, una e non máis, porque non se volveu a reunir. Non se volveu a reunir. En todo caso, creo que é legítimo traer aquí este tema, señor Mosquera, entre outras cuestións, porque estamos a falar de unha carretera provincial, a cal o anterior goberno, tanto do Concello como da Diputación, tiña asignado un convenio. E eu quero entender que vostede non dixo que o alcalde non quere, o alcalde actual non quere esta carretera, porque me consta que non é así. Non é así. Sí, vostede dixo que negociaba co alcalde, ao mellor tiña outras... Non, mire, isto, sí, está recollido. Vostede dixo eso. Supoño que non quería dicilo. O alcalde, como todos os veciños desa zona ou do Concello, ou visitantes, porque, insisto, moitas persoas que se dirixen aí, que pasan por esas estradas, nin do Concello de Cangas son. Despois me dicía tamén do decálogo. Hombre, que non me gusta o decálogo? Evidentemente que non me gusta, pero nin a min, nin a maioría dos ciudadanos da provincia de Pontevedra. E xa o analizaremos no seu debido momento, porque ou fan o que vostede denomina trancalladas, ou senón é imposible de aplicar ese decálogo. Xa me dirá a min que carreteras, a non ser, claro, de Pontevedra e de Vigo, porque de outros concellos, que as hai excepcións, eu creo que este o cumple, e seguramente en outros concellos habrá, pero nos concellos, sobre todo, e sin despreciar, do interior, é imposible que se cumplan eses ratios. É imposible de cumplimento ese decálogo. Os lombos, hombre, o que dicen dos lombos, me parece razonable que en algún sitio se poña. A mí me deixan de gustar, que aínda que non me gustaran, pois mira ti, dicen que os lombos en determinados sitios deben cumplir unha normativa, cando menos deben ter beirarrúas por algún dos lados. E que aquí estamos a falar dunha estrada onde non fai falta lombos porque xa é imposible circular a máis velocidade da que se circula, por moito obstáculo que o poñan vostedes, xa hai obstáculos na estrada. Remato xa. A realidade é que esta nova Diputación, leva en 16 meses, foi incapaz de licitar este proxecto e, entendo de que este proxecto está a piques de rematar, señora presidenta. O que pido é que se execute o antes posible, que se renove o convenio, que se tomen as medidas administrativas que consideren oportunas, pero, señor Mosquera, isto non é facer ningunha cacicada a cal vostedes ten esa palabra na boca e acostumbran a repetila. Se actuaron noutras estradas na pasada legislatura, algunhas delas van a rematar agora con outros convenios, na parroquia en concreto de Illos actuaron en distintas estradas e, insisto, hasta fai 15 días esa estrada estaba sin desbrozar e iso nunca pasou no verán, nunca. Sotelo, de verdad que vai un minuto 36 segundos de máis. Remato xa, señora presidenta. Disculpe por e, insisto, me gustaría que se retirara, que a retirara co compromiso firme de que isto se vai levar a cabo e eu encantado de retirar esta moción. Moitas gracias. Señor Sotelo, porque, sabe, nos ahora transmitimos todo isto en streaming, entonces o siguen os veciños, e claro, eu non quero que os veciños se queiden con informacións erróneas, tamén é unha das nosas obrigas como políticos responsables e rigurosos, e, polo tanto, voulle aclarar algunhas cousas, sobre todo para as veciñas e os veciños de Cangas. En primeiro lugar, eu quero que todas as pontevedresas e pontevedreses saiban que este convenio
se firma en maio de 2015, ou abril de 2015, uns días antes de que haxa eleccións municipais, que as veciñas e os veciños, verdad, analicen se este é o modelo duns políticos serios e rigurosos. Non aconteceu só con este, Temos dúcias de convenios firmados entre abril e xuño de 2015. Por lo tanto, está claro cal era o obxectivo, verdad? Promover as votos dos militantes de cara aos gobernos do Partido Popular, porque só se fixeron cos alcaldes e alcaldesas do Partido Popular e non se firmou convenio con ningún outro partido político para facer infraestructuras. Por lo tanto, xa a data na que se firma o convenio resulta absolutamente vergonzosa, dende o punto de vista político. Eu coincido con vostede totalmente en que esa estrada, como outras moitas da nosa provincia, de titularidade provincial, precisan de actuacións. Tamén quero recordar que vostedes gobernan dende o principio da democracia esta Deputación. Eu me pregunto por que non están niqueladas todas as infraestructuras provinciais, porque durante tantos anos, mire que vostedes poideron, e telas todas, non algunhas, todas, tamén me pregunto, non? Porque, claro, nos levamos 15 meses gobernando, ustedes máis de 35 anos. Claro, sorprende, verdade, que vostedes pretendan que fagamos en 15 meses o que vostedes non foron capaces de facer en máis de 35 anos. En terceiro lugar, mire, a carretera, o orzamento para esta infraestructura provincial está e vai a seguir estando, está retenido e vai a seguir estando retenido. Que ocorre? Que é imposible facer unha infraestructura, reformala, cando certamente nin hai proxecto, nin están os terreos a disposición, etc. Non vou a repetir os argumentos dados no anterior pleno tamén neste. Por lo tanto, crédito retenido, e vai a seguir retenido, non se preocupe vostede. Os convenios, o decía o señor vicepresidente, non se preocupe tampouco, se prorroga, como se teñen prorrogado tantos convenios. Por certo, a nós non nos queda outra que prorrogar todo, porque como non o prorrogáramos, todo o que vostedes deixaron en riba da mesa, imposible executar, porque non cumpre coas normas establecidas polos parlamentos. Por lo tanto, temos un serio problema. Claro, que vostede me critique o noso modelo de actuación, tanto que ten que ver coa mobilidade como co modelo de infraestructuras, pois, home, ten vostede que decirlle a Dirección Xeral de Tráfico. Creo recordar que os máximos dirixentes políticos son do Partido Popular, que non nos den premios, señor Benítez, nos dan premios por os nosos proxectos, pero o Partido Popular aquí na Deputación cree que esos premios non están ben adxudicados nin os recoñecementos dos proxectos que levamos diante. Así que, mire, crédito retenido, non se preocupe, o máis o sabe o alcalde de Cangas, co que falamos moi habitualmente. Está retenido para esta obra, os convenios se prorrogará, e esa infraestructura se podrá licitar e executar cando exista todos o proxecto, entre outras cousas, e ademais este a disposición da Deputación de Pontevedra todo aquilo que se precisa para facer esa obra. Así que ningunha preocupación, que non teña ningunha preocupación os veciños e as veciñas de Cangas, que a obra se realizará e o crédito aí está para poder leválo a cabo. Así que imos poñer a votación esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que se solicita a urxente licitación do proxecto Pavimentación e Dotación de Servicios na EP 1005 Viso IO. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, queda rexeitada por 13 votos en contra, 11 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 8. Moción do Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia a realizar convocatorias que permitan
o cumprimento dos prazos previstos na Lei de Contratos do Sector Público para que os concellos poidan realizar os procedimentos administrativos con garantías. Para a súa defensa, ten a palabra o señor González. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Como dixo a presidenta, é unha moción para instar a Xunta de Galicia a realizar convocatorias que nos permitan aos concellos cumplir os prazos previstos para a Lei de Contratos do Sector Público. Na exposición de motivos desta moción céntrase sobre todo nunha convocatoria de subvención da Xunta de Galicia que fai referencia a investimentos para turismo. Unhas subvencións que publican as súas bases reguladoras a principios de ano, creo que no mes de febreiro, no mes de marzo de 2016, pero que, sin embargo, non se resolven hasta despois do verán, hasta setembro deste mismo ano 2016, co cual a moitos concellos, por exemplo, o de Nigrán, do que son alcalde, lle é absolutamente imposible cumplir a Lei de Contratos e levar a cabo esta subvención. Isto fixo que varios concellos da provincia de Pontevedra, como o propio de Nigrán, como Montariz, como Grove, como Lalín, como Sanxenxo, como a Guarda, nos transmitiran á Diputación pois a súa queixa, a súa queixa, seu malestar, porque lle era imposible levar a cabo estas obras que tiñan concedidas, pero que non tiñan plazo suficiente, xa non só para levar a cabo, senón nin tan siquera para adxudicalas. Como digo, a moción céntrase sobre todo en esta subvención, pero é que hai máis exemplos. Hasta agora fai uns días acaban de resolverse tamén outras subvencións, as de arranxos en plazas de abasto e mercados, e xa hai concellos que xa teñen tamén transmitido a Diputación a súa queixa porque teñen que renunciar, porque os prazos que lle dan, xa digo, non só para facer as obras, porque se fora para facer as obras ainda un pode pelearse, e que non nos dá tempo nin siquiera a iniciar o procedimento de contratación. Hai subvencións que te dan 30 días para justificar cando non tes nin siquiera o mínimo tempo para cumprir a Lei de Contratos con esta subvención. É absoluta e legalmente imposible contratar, rematar e justificar as subvencións que temos os concellos dende a resolución ao plazo que se nos concede para justificalas. Isto nos pasa con algúns concellos do Partido Socialista, pero creo que non é un problema de concellos do Partido Socialista, nin do BNG, nin da Marea, sino tamén de concellos do Partido Popular, que realmente se encontran tamén con este problema, é que non dá tempo físico. É un problema de todos e de cada un dos concellos desta provincia, e así alguno nos lo transmiten. Por elo, presentamos esta moción, que creo que é unha acción moi sencilla, moi clara, que non fai máis que trasladar este malestar que nos chega á Diputación por moitos gobernos municipales, porque non somos capaces de facer actuacións que son de verdadeira importancia para os nosos veciños e veciñas, e porque simplemente nos é absolutamente imposible cumprir os plazos para levalas a cabo. Por a nosa parte, a moción simplemente dice, creo que non vai contra nadie, ao contrario, vai a favor dos concellos, por iso eu pediría a todos que a respaldáramos, instar a Xunta de Galicia a realizar convocatorias que permitan o cumprimento dos prazos previstos na Lei de Contratos do Sector Público para facilitar aos concellos que poidan realizar os procedementos administrativos con garantías. Máis sencilla, máis clara, imposible, por lo tanto, espero que todos votemos a favor. Moitas gracias. Gracias, señor González. ¿Alguna observación? Señora Muñoz. A la segunda ya avisé de que quería intervenir con el sistema. Bien, yo creo que esta es una de las mociones que nosotros creemos que es una moción clásica. Y ya estamos habituados que siempre en todos los plenos hay alguna moción en la que se insta a otra administración, siempre, claro, otra administración que no sea gobernada ni por el PSOE ni por el Bloque Nacionalista Galego, para hacer algo, ya sea la Xunta de Galicia o ya sea el Gobierno de España. Les gusta a ustedes mucho presentar mociones exigiendo a otras administraciones que actúen de determinada manera, pero yo creo que ustedes, que son gobierno,
que no están en la oposición, sino que están en el Gobierno y tienen una serie de responsabilidades como Gobierno que son, deberían de también, antes de pedir a otras administraciones diligencia y buena gestión, deberían también revisar sus propios procedimientos y aplicar un poquito eso de lo que predican, aplicárselo a ustedes mismos cuando hacen este tipo de mociones y cuando piden determinadas cosas. Porque cuando uno pide algo, pues se le concede o no en función de la credibilidad que tenga. Y, desde luego, ustedes de buena gestión, desde luego lo que llevan demostrando en este tiempo que están al frente de la Diputación de Pontevedra, realmente no pueden dar demasiadas lecciones, más bien todo lo contrario. Debe ser que, como pasan tanto tiempo en mirar otras administraciones, se preocupan poco o tardan o emplean poco tiempo en hacer lo que es de su obligación y de su competencia. Por tanto, yo creo que aquí cabe hacer memoria y cabe recordar y cabe decir que ustedes que tanto predican, a ver qué es lo que hacen cuando les toca gestionar. Y resulta que cuando les toca gestionar, y traigo aquí un ejemplo, pero podría traer otros muchos, en solo un año de Gobierno, seguramente que nos darán ustedes muchos más ejemplos, por ejemplo, una base de subvenciones también a concellos, que también tienen tantos derechos como los que se refería usted en su intervención, pues unas subvenciones para la adquisición de desfibriladores y instalaciones deportivas que publican ustedes el 23 de noviembre del año 2015, en el que prevén curiosamente las bases solo 5 días naturales para que los concellos se adhieran al proyecto. Y una vez que se adhieren, ya también solo les dan 5 días para que presenten los proyectos. Es decir, les dan 5 días a los concellos para que preparen un proyecto en condiciones. Y luego dan, a la hora de ejecutar, también ejecutar hasta el 31 de diciembre del año 2015. En definitiva, señores diputados, ustedes sacan unas bases para los concellos a los que hay que dar tanto plazo para poder justificar y presentar los proyectos y les dan ustedes 5 días para elaborar los proyectos y 23 días para ejecutar. ¿Les parecía mucho un mes y pico para ejecutar? Resulta que ustedes les dan 23 días, eso sí, incluyendo Navidad, Año Nuevo. Debe ser que les piden también a los concellos que trabajen, aunque sea en esas fechas. Y, curiosamente, como ustedes mismos se darán cuenta que es imposible y de imposible realización, hacen algo al menos cuestionable desde el punto de vista legal, y que es cuando ya pasó el plazo de justificación, es decir, cuando ya pasó el 31 de diciembre, que es el que daban, resulta que amplían el plazo hasta el 31 de enero del 2016. Mire, yo creo que este ejemplo basta para demostrar el absoluto descontrol que tienen ustedes en la gestión. Y luego quieren venir dando lecciones ninguna, porque, sinceramente, es verdad, coincidimos con ustedes cuando tanto dicen que la Diputación ha cambiado. Efectivamente ha cambiado, pero a mucho peor. Mire, tantas flores que se echan ustedes a ustedes mismos, debe ser porque son los únicos que se echan flores, porque los demás no ven por ningún lado una buena gestión y un buen trabajo. Y, además, me gustaría precisar algunos de los datos que da usted en la moción y a los que hace referencia, porque hay que ser un poquito riguroso cuando uno da datos. Y la realidad es que a partir del 7 de agosto se podían empezar a hacer los proyectos, porque era el momento en que se hacía el acta de replanteo. Esa es la realidad, y que tenían ustedes la liquidación provisional, resolución provisional, ya en el mes antes del mes de septiembre. Por tanto, tenían plazo. Y también le doy otro dato, señor González. 8 de cada 10 concellos han ejecutado perfectamente esa subvención. Por tanto, siempre hay margen de mejora, siempre hay que trabajar por mejorar los procedimientos para dar más tiempo a los concellos. Desde luego, en eso nosotros estamos completamente de acuerdo, pero dedíquense ustedes un poquito más de tiempo a gestionar, menos a criticar a los demás, a criticar a otras administraciones. Den ejemplo con su gestión y no solamente con sus palabras, y dejen ustedes de mirar tanto la paja en el ojo ajeno y no la viga que tienen en el suyo. Muchas gracias. Señora diputada, el señor González. Bueno, tengo que, sin lugar a dudas, cambiar a estrategia. Non cabe duda. Hai que cambiar a estrategia, porque creo que máis correcto que a moción non puden ser. De feito, incluso me achacan que son demasiado correcto que a moción. Eu non falei nada de flores, nin de desfibriladores, nin de pallas, nin de nada parecido, nin de nada no meu ollo, nin da Diputación, nin botei culpas a nadie de nada. Vamos a ver, é que, repito, máis correcto casi non pude ser, pero definitivamente vou a ter que cambiar, porque creo que vostede decía que é unha moción clásica, que o problema non son as mocións clásicas, son as respostas clásicas.
Vostede preparou a resposta antes de que eu falase, dixera a moción, e soltou aquilo que tiña preparado pensando probablemente que lle iba a decir e, polo tanto, eu creo que debemos deixarnos de respostas clásicas, creo que debemos pensar nos concellos, debe vostede, se pode atender, le agradecería. Mire, nada, que estou falando con vostede, non sei se dá conta. Vale, simplemente, por a miña parte, teñas por seguro que vou a cambiar a miña forma de actuar en estos plenos e cando teña que decir algo, o direi insultando, falando mal da Xunta de Galicia. Aquí, o único que se fai en esta moción é instar a Xunta de Galicia para que nos axude aos concellos a que sexamos capaces de justificar e de levar a cabo aquelas subvencións que dentro da Xunta de Galicia, dentro da Administración Autonómica, se nos conceden. Nada máis. Eu non dixen absolutamente nada máis de todo o que vostede aquí empezou a soltar, por lo tanto, eu creo que votarán a favor, ou polo menos eso é o que espero. Moitas gracias. Gracias, señor González. Señor González, eu prégolle que vostede manteña ese estilo. Ese é o estilo que demanda a cidadanía das políticas e dos políticos. Que falemos con respeto, así que, por favor, non cambie o estilo. Siga con ese estilo educado que o caracteriza a vostede. Poñemos a votación a moción do Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia a realizar convocatorias que permitan o cumprimento dos prazos previstos na Lei de Contratos do Sector Público para que os concellos poidan realizar os procedementos administrativos con garantías. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por 14 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos ao punto 9 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que solicita a construción de beirarrúas en Sanxurxo, Salceda de Caselas, entre a PO 407 e o cemiterio parroquial. O señor Alén ten a palabra. Buenos días. Gracias, presidenta. Efectivamente, a moción que tenemos aquí, o título é a construción de beirarrúas en Sanxurxo, Salceda de Caselas, entre a PO 407 e o cemiterio parroquial. Estamos ante unha carretera, unha vía provincial típica das que hai por toda Galicia, sobre todo polo rural, donde fan falta, pero como agua de maio, unhas beirarrúas. Por que? Todos sabemos a dispersión que hai, todos os barrios que temos na nosa querida Galicia, pero aí, ademais, súmase que hai un cemiterio, e a xente vai ali, cando hai, lamentablemente, difuntos, e teñen que ocupar a vía pública, habendo xa algún conato de algún accidente, porque non haber beirarrúas, si cabe, aumenta ese perigo. Nós estivemos ali, estivemos comprobando, a parte hai unha pendiente tremenda nesa carretera, hai unha curva tamén moi acentuada, pero tamén comprobamos aí que hai ancho suficiente, é dicir, que aquí xa falouse do tema das expropiacións, xa falouse diso, aí non faría falta expropiacións porque, como xa foi ensanchado no seu momento, eu creo que facer unhas beirarrúas, unha beirarrúa a un lado, chegaría ben, pero unha beirarrúa desas normales, como as que hai por toda Europa, que se poden facer tranquilamente con hormigón ou co propio asfalto chegaría, non estaríamos falando, polo tanto, de unha grande inversión, sino máis ben de algo moi práctico e que axudaría, en este caso, os veciños de Sanxurxo en Salceda de Caselas. É dicir, se hai vontade política, si se pode facer. Non hai que facer ningún gran proxecto porque, repito, hai un ancho máis que suficiente, faríase solamente por un lado, que chega ben, non fai falta facelo polos dous, e eu creo que é incluso unha obra menor. É unha actuación que para aquela xente están pedindo a gritos. A parte deste tema, o que sí queremos dicir é que esa carretera, lamentablemente, señor Uxío, que parece que vostede é o responsable, o que chama a atención é o abandono que hai, non? En cousas tan básicas, hoxe aquí se falou da Dirección Xeral de Tráfico varias veces, como é a pintura. Eu non entendo porque neste ano e medio que levan aquí prácticamente as carreteras, as que están mal, as que están pintadas e se mira
pois non fai falta, pero as carreteras que están pintadas hai que pintalas. Estamos en Galicia, chove, hai curvas, hai cambios de rasante, e todo iso, e nós o que estamos observando é que hai bastante abandono por parte deste, en este caso do bloque, en este caso do señor Uxío. A pregunta é se usted se move en coche. Eu fixen unha pregunta fai un ano, se usted coñecía, señor Uxío, as vías provinciais, e me dixo que non. Un ano e medio despois espero que sí, porque eu creo que usted se move en modo coche, non se move en modo avión. Entón, eu supoño que vostede, de vez en cando, xa que está ocupando o posto que está, irá a ver as carreteras. Esta, como tantas outras que hai ao longo da provincia, deses 2.000 kilómetros que temos, están, repito, abandonadas, hasta tal punto que incluso, como sabemos, alcaldes tuveron que tomar medidas este setembro, este verán, de limparlle as pistas municipales, as vías municipales, a Diputación. Isto os viales, isto non se entende. É dicir, aquí fai un momento se falaba se os proxectos, o que deixou o PP, aliada, que non sei que. Eu vexo moi desbordados, señor Mosquera. Eu vexo que vostedes non sei se poden co tema das carreteras. Ese é un problema de xestión e de eficacia política. Pero aquí estamos falando de mantemento, se quere falamos tamén do outro. Pero algo tan básico como é o mantemento, que é por unhas señais e pintar, iso creo que non é moi complicado. É vela, e repito, son obras menores, un presuposto, axudícase, se piden 3 ou 4 proxectos e xa está, ou presupostos e xa está. Iso faise en 15 días. Ou algúns incluso é tan pouca a cantidad que incluso se pode facer directamente. Iso sería bo, iso sería que os veciños danse conta que neste caso o bloco, o señor Uxío, este equipo que leva isto, que estén pendientes de algo tan básico como son as carreteras. Porque as carreteras son sinónimos de accidentes. En Galicia, lamentablemente, somos líderes en accidentes mortales en España. Eu non sei se terá algo que ver as carreteras. As estadísticas dicen que sí. Dicen que sí. Pois resulta que 2.000 kilómetros son provinciales. Entón, vostedes teñen unha grandísima responsabilidade sobre este tema. Entón, tómense en serio isto, señor Uxío. Eu sei que o toman en serio, pero se pode aplicarse máis, pois mellor. Miren que carreteras, e non fai falta facer un macro concurso para todas as carreteras, non. A que fai falta, faise, e a que non, non. É tan sinxelo como isto. Se hai que pintar, píntase. Se hai que pintar, pois non se pinta, xa pintaremos dentro de 2 anos que estará a pintura gastada. Pero, repito, hai cousas que son moi sinxelas de facer. E as necesidades que temos os que vivimos no rural interior de Galicia é tremendo, porque a Galicia interior tamén existe, non solamente a costa, e non solamente Vigo a Pontevedra, porque eu estou de acordo que o que se fixo aquí co río Gafos era importante en Pontevedra, señor Mosquera, eu estou de acordo, claro que estou de acordo, tiña un problema no río Gafos e a Diputación deu medio millón de euros, eu con iso estou de acordo, pero por favor, atendan tamén as vías que teñen polo resto da provincia, porque é como mínimo tan importante, eu creo que é máis, porque as vías en mal estado provocan accidentes, e a veces, lamentablemente, mortales. Entón, tómense moi en serio ese tema, vale? Moitas gracias. Gracias, señor Alén. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bueno, antes hubo un malentendido, porque quixen intervir para os 2 puntos, entonces, como citei, aproveitou o señor Sotelo para, creendo que só estaba contestando a él. Non é cuestión de volver atrás, xa está suficientemente aclarado. A ver, céntrenseme, por favor, de verdad. O sea, é que é moi difícil contestarlles. Porque, claro, un día, de repente, ou mismo día, lee na prensa que a súa portavoz, que por desgracia xa non pode estar, di esa cousa que non vale pa nada da compostaxe. E o mismo día lee na prensa que un concello relevante seu sensatamente se suma. Un lee que a portavoz
non de Vigo, a señora Muñoz, di que pa Vigo non vai nada, vai todo Pontevedra. E creo que ese mismo día un lea en Caldas e di que unha arremetía do PP contra este goberno porque vai todo para Pontevedra e Vigo, sobre todo pa Vigo, e todo vai pa Vigo. Caramba, é un pouco difícil, non? E parte poñenas tal. Isto, por exemplo, esta retaíla que o señor Sotelo, non é o concelleiro de Mondorizos, alcalde, nos ven aquí, é que é moi fácil de dicir, é moi fácil. Ou seja, que as estradas provinciais, que unha estrada leva facela tempo e mantela bastante tempo, de repente se ven todo abaixo, están todas mal. Oiga, por favor, un asfaltado dura 12, 15 anos, están agora todas mal, de repente. Oiga, unha de dúas, ou puxeron data de caducidade, contrataron aí o que fora e dixeron esta, non, obsolescencia programada, en canto chegue xullo de 2015 que se estropee. Por favor, e a pintura tamén dura 2 ou 3 aniños, E supoño que ustedes deixarían no anterior goberno xa cousas en marcha que se estarían facendo despois. Por favor, notase tanto plumeiro que é unha campaña, non? E demais, e mentras tanto, digo, outras forzas políticas non se dedican a facer unha campaña este calibre como están facendo vostedes, pois que as estradas autonómicas, que en xuño non había ninguna desbrozada, e algunha con un tráfico tremendo, resulta que tiñan, bueno, polo menos as daqui non. En xuño, dixen, en xuño, non despois, que para a campaña si estaban. Entende? E resulta que, por exemplo, unha estrada como a de Vila García, que é a que ten máis tráfico das autonómicas convencionais, se meten uns parchiños, non se asfalta, porque non hai recursos. Mire, estamos nos tempos que estamos, habrá que facer as cousas que se fagan. Vale. Pero coller aquí de repente as desgracias do mundo mundial, todo, non sei que, por favor, que se nota tanto. Tiñen un pouquiño de cuidado que din, home. E aquelo, a vinme a cabeza unha cuestión, agora estamos mal de tempo, unha cuestión que un goberno en Madrid perde o goberno, empeza de novo a legislatura, entón o primeiro que vai a correr é meter unha proposición de lei para cambiar a resposta. Home, tarde, piache, tempo tuveron. Espera un pouquiño, home. Se acaban de acabar ustedes o goberno unha boa temporada e agora me veñen hoxe, verdad, con urxencia. Mire, por favor. Entón, creo que a resposta a poñen fácil. Con respecto a outro, vaya ou diga aos seus compañeiros que creo que teñen representación en Salceda. Non teñen algún en Salceda? Non creo que sí. Incluso bastantes. Entón, vayan ali, que lle pidan ao alcalde e que pois se fale con nós. Incluso, se é tan fácil, se é tan barata, porque aquí enxeñeiros somos todos, xa sabemos que ten pendiente, pero que ten pendiente pode facerse barato. Bueno, impresionante, eu estou impresionante do nivel, e aparte alegro, do nivel desta corporación, que todos enxeñeiros. Entón, xa está, xa saben como vai facer, é facilísimo, mire. No plan Concellos, en outro lado, diga ali ao alcalde do Concello de Salceda que faga esa obra que a Diputación vai autorizar. Non se preocupe, se fai un proxecto serio, ademais vai autorizar, non se preocupe. Non é serio o que están facendo, vamos votar en contra, claro. Gracias, señor Mosquera. Señor Regades, ten vostede a palabra. Moitas gracias, presidenta. A verdade é que as mocións do Grupo Popular, non só hoxe, non que se veñen repetindo todos estes últimos plenos, son unha narración de feitos, cousas, sucesos, actuacións, relatos que nunca teñen que ver ca parte resolutiva da moción. Poden ser casualmente parecidos ou non, pero nunca teñen que ver ca moción. Se falamos de Beiras Rúas, acabamos plantexando temas territoriales do mar e o monte, se falamos de calquer cousa, nunca falamos do que é da moción. Seguramente por esta confusión que temos todos sobre as mocións do Partido Popular e o que aquí nos queren plantexar. A verdade é que eu creo que vamos a poñer 3 puntos, non? 3 puntos que eu creo que teñen que entender e ser capaces de trasladar aos seus concellos e dentro do seu grupo que teñen que facer o análisis. Perderon a Diputación de Pontevedra. Perderon a Diputación de Pontevedra e teñen 2 diputados menos do que lle farían falta para gobernar a Diputación. Eu creo que ese é un punto básico, non, a ter en conta. Segundo punto, esta nova Diputación ten unha forma de actuar completamente distinta á anterior, que é decidida de forma democrática. Tercer punto, ese novo modelo de actuación yo hemos trasladado a todos os alcaldes nesta Cámara.
que é que os interlocutores para facer actuacións no territorio, nas vilas, nos povos, sexan costeiras ou sexan do interior, teñen que vir da man dos alcaldes, porque nós non compartíamos aquel modelo, que xa lle contamos na anterior moción, non compartíamos ese modelo, onde se actuaba de forma arbitraria e onde se actuaba en contra, facendo oposición a gobernos democráticos elegidos por as veciñas e por os veciños das localidades. Eu creo que iso é o mapa xeral. E a verdade que comprendo o que di o vicepresidente, porque nós aquí tampouco moitas veces nos perdemos, non entendemos nada. É verdade. O PP, cando chega a Vigo, dice que toda a inversión é para Pontevedra, cando chega a Pontevedra, di que toda a inversión é para Vigo, pero non acaba aí a cousa, porque se fora así, pois, bueno, era un galimatías, non? O que nos teñen acostumados, pero era un galimatías entendible e tal. Pero non é así. Cando van os povos, di que todo é para as cidades, e cando van as cidades, di que todo é para os povos. E a verdade que eu creo que teñen que empezar a despejar a X dese galimatías, porque claro, é que hoxe en día todos accedemos a todas as edicións dos periódicos, pero nós e os veciños, e as veciñas do territorio. Entonces non entenden nada, din, este Partido Popular xa parece, claro, é que nos teñen acostumbrados, xa parece as actuacións que nos teñen acostumados estes últimos meses os de Podemos no Parlamento de España, non? Incluso facedes actuacións, claro, que o PP se podemice, xa me ten sorprendido, non? Pero claro, fan actuacións similares. Eu onte, cando miraba que os señores de Podemos marchaban do pleno todos, decía eu, ostra, xa me parece o pleno da Diputación de Pontevedra cando marchan os do PP. Eu creo que non. Eu creo que vos tendes que descansar, parar e decir, bueno, eses 5 puntos que decíamos antes, asumilos, e decir, isto é así como vai a funcionar estes próximos 3 anos e seguramente os próximos 20 a Diputación de Pontevedra, e entrar nese xogo, e falar cos vosos portavoces, falar cos vosos alcaldes onde os tendes, e crear, porque eu creo que é o que queren os veciños. Eu creo na autonomía local e así a vamos a seguir facendo, co cual o noso voto é desfavorable a esta moción e si os invitamos a que leven esta moción ao pleno do seu concello. Gracias. Gracias, señor. Presidenta, vamos a ver, señor representante Regades do PSOE, eu creo que eu falei da moción, e o que se piden son unhas beirarrúas, punto. A parte diso, falamos despois do mantemento das vías provinciais, porque estamos falando dun tema chamado vías provinciais. Iso é bo que o sepan e que lle quede ben claro. Despois dice vostede que non estamos desnortados. Desnortados. Creo que sí, non? Bueno, vamos a ver, para estar desnortados creo que, porque está moi fresquiño, non? Hubo non sei, unha festa de democracia o día 25 do mes pasado, a xente de Galicia falou e dixo algo, non? Dixo algo e nos votou outra vez maioritariamente. Pero que resulta que en España, nas últimas 2 veces, tamén están moi fresquiñas, igual. E parece que en Europa, o Grupo Popular Europeo tamén é o partido máis votado. Entonces, digo porque a veces, señor Regades, vostede decía antes que nos faltan os dous escaños para gobernar aquí. O PSOE faltalle máis, por iso son un bipartido vostedes. Entón, por favor, ante todo, o que se lle pido é respeto pola democracia e polos votos, porque o grupo mayoritario, lle guste ou non, aquí é o Partido Popular. E vostedes gobernan porque o bloque está con vostedes, senón non podría gobernar, é dicir, son un bipartito, vale? Entón, esas cousas, cando nos metemos en fregados, que eu non veño aquí a falar deste tema que é moi obvio, non? É tremendamente obvio, pero vostedes a veces parece que queren convertir o Partido Popular nun partido residual. A ver se enteran. Gobernamos en Galicia, en España, en Europa. E aquí somos o grupo máis votado. Pero parece ser que a parte do no es non entendo. Eu non quero liarme, nin lle vou preguntar que van votar mañán en Madrid, porque iso é un problema do PSOE. Ahora vamos ao tema das carreteras, que é o que me importa a mí. Señor Uxío, señor Mosquera, eu falo de mantemento, eu non falo de inversións.
Eu sei que, por certo, que neste aspecto estou seguro que dentro do Grupo Socialista hai xente que tamén está de acordo co que estou dicindo, porque é algo moi obvio. Desbrocen as carreteras, pinten as carreteras e teñen as señales en bo estado. Non lle estou pedindo nada máis. En Salceda de Caselas, neste caso, fagan unhas beirarrúas. Para que non é complicado, pero non nos liemos co que dicen da inversión en Pontevedra, en Vigo. Iso é outra historia. Eu vou estar sempre de acordo que a Diputación inverta en Vigo, sí, en Pontevedra tamén. Pero primeiro dice a Constitución que está pos concellos pequenos, as minorías, esa xente que pasa pouco pola carretera, señor Mosquera, porque somos poucos, temos os mesmos dereitos cos que pasan moito máis. Porque, claro, nun concello pequeno hai pouca xente, pois é pequeno, e nun concello grande, pois hai moita xente. Pero acórdense vostedes tamén dos pouquiños que vivimos no rural, porque a este paso non vamos a vivir ningún. E como sabedes, a evolución demográfica que hubo nos últimos anos en Galicia cale un trasvase tremendo da xente do interior hacia a costa. Por que? Porque hai moitos máis servicios. Se está clarísimo. Se nos chegamos a ter no interior todos os servicios que hai na costa, en Pontevedra, en Vigo, pois o interior estaría cheo de xente. De feito, Madrid é a zona máis poblada de España, está no interior. Señor Alén, de verdad, entón, xa pasou este o tempo. Sí, graciñas. É simplemente que antes, como solamente estuve en 5 minutos, Presidenta, non me chegou, se me deixa un poquinho máis. É simplemente para calcarlle aos do bloque a ver se lle entra na cabeza que o interior de Galicia existe. Señor Mosquera, usted está acostumado a camiñar por estas ruas que teñe aquí en Pontevedra, a ver tantos escaparates que sí que se desnorta cando sale de aquí. Empeza a mirar piñeiros, eucaliptos, carballos, e dice, pero onde estou? Pois aí tamén vive xente, señor Mosquera. E tamén queremos que as carreteras estén pintadas, que se fagan beirarrúas naqueles sitios que faga falta. O señor que ten ao lado, o señor Uxío, é de Tomiño, que eu sepa tampouco é a Quinta Avenida de Nova York, é parecido ao resto. Vivimos ali, hai veigas, ficas, piñeiros, silvas, todo aquilo, non? Bueno, pero esa xente ten o mismo dereito, menos tacóns e máis tamancas, como diría outro, non? Porque as tamancas son todo terreno, señor Mosquera, usted do bloque, gustan estas tradicións galegas. Máis tamancas, señor Mosquera, máis tamancas, vale? Por certo, se quere tamancas boas, eu teño un veciño ali que as fai estupendamente. Moitas gracias. Gracias, señor Alén. Eu teño que recoñecer que esta tesis doctoral que tivemos nesta moción, polo menos, nos fixo a todos relaxarnos, que tamén fai moita falta. Así que ben, os felicito pola tesis doctoral. A verdade é que falamos pouco da beirarrúas de Sanxurxo, Salceda de Caselas, pero, bueno, estas cuestións, además, eu tamén teño que recoñecer hoxe que o tono foi distinto, que foi un tono respetuoso de todos, e iso a mí me parece que nos beneficia a todas e a todos, gobernemos ou estemos na oposición. Así que vamos a votar a moción xa que presentaba o Grupo Popular, pola que solicita a construción de beirarrúas en Sanxurxo, Salceda de Caselas, entre a PO 407 e o cemiterio parroquial. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 13 votos en contra, 11 a favor e unha abstención. Rematado a parte resolutiva do Pleno, pasamos á parte de información e control. No punto 11 da orden do día, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de setembro de 2016. Observacións. Queda dada conta. No punto 12, dar conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o terceiro trimestre de 2016 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Observacións. Queda dada conta. No punto 13, dar conta das resolucións presidenciais. Observacións. Queda enterado. No punto 4, 14, rogos e preguntas. Vayan pedíndome, por favor. Señora Piñeiro. Perdón, estamos cambiados, sí, non pasa nada. Aragunde. Varias preguntas, Presidenta. En primer lugar, decir que o 31 de decembro
remata o prazo do convenio entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Vila de Cruces por esa remodelación do campo de fútbol, preguntarlle cando van a iniciar ese proxecto. E, en segundo lugar, en referencia tamén a ese proxecto, porque non foi ningún representante da Deputación as dúas convocatorias do Concello da Comisión de Seguimento de dito proxecto. Terceira pregunta é cando nos van a contestar... Recordo yo que no novo reglamento só teñen 3 preguntas, vai vostede xa con 3 preguntas. Recordo que os reglamentos son 3. Por tanto, se vostede fai todas as preguntas, rematou o seu número de preguntas. Entendemos que esa é unha mesma pregunta, non? Son Vai referente ao mesmo proxecto. Vou tomala como unha pregunta. É a mesma pregunta. Teña algo vostede... A vou tomar como unha pregunta, É a pero mesma pregunta. teña un vostede en conta para a próxima. Segunda pregunta, cando nos van a contestar os escritos que presentamos por rexistro de solicitude de documentación, que non nos contestan. E eu creo que isto é importante. Solicitudes que presentamos por rexistro de entrada na Diputación, solicitando informes e información que non nos contestan esos escritos. Formulamos desta volta en forma de rogo unha proposta que xa fixemos nun pleno anterior. Visto que o conflicto cos traballadores do Parque de Máquinas continúa a ser sen unha resolución e está enquistado, solicitamos do equipo de goberno a constitución dunha mesa de negociación a que estean presentes sindicatos e as organizacións políticas presentes nesta institución para darlle unha saída que supere a situación actual. Grazas. Sí. Bos días a todos e a todas. Fai uns meses salían unhas declaracións da presidenta onde a Diputación lle propoñía á Xunta pois a posibilidade de que a xestión do Consorcio de Bomberos pasase á xestión directa. Entonces, se comprometía nesas declaracións a propia Diputación a elaborar un informe de viabilidade. Queríamos saber en que situación se atopa ese informe, que xestión se fixeron, se xa se lle remeteu neste caso a propia Diputación. Moitas gracias. En primeiro lugar, no que se refire a pregunta do señor Arangúnez sobre o convenio de Vila de Cruces, pois como todos os proxectos que vostedes deixaron en riba da mesa, pois de verdad, algún día vou facer público un informe de como estaban todos os proxectos, para que toda a xente teña toda a información das múltiples dificultades e irregularidades da maioría dos proxectos que quedaron herdados aquí, tanto en infraestructuras como en equipamentos ou dotacións. Porque se chega un momento en que, sabe, a paciencia da xente ten un límite. Eu teño moita paciencia, inda que vostedes non o crean. Pero se me está xa chegando un momento que se me está esgotando a paciencia. Algún día o mellor fago público. Pero a mí non me gusta danar as institucións. E, polo tanto, nos levamos 15 meses intentando que todos os proxectos que quedaron en riba da mesa, repito, aprobados e firmados nos últimos 3 meses antes das anteriores eleccións municipais, só para o Partido Popular intentar quitalos para diante, cousa que costa moito, que é moi difícil. Todos os convenios que estaban firmados, aqueles que son posibles de realizar se van a realizar, os créditos están retidos e o imos poñer cara adiante. Mire, nós non imos entrar en xogos de dimes e diretes, de confrontación, non imos seguir por ese modelo, así que estén tranquilos os veciños de Vila de Cruces, vaise levar adiante este proxecto dunha forma rigurosa, non é fácil facelos proxectos de forma rigurosa porque o que herdamos é un desastre, pero imos facelo. Todos os escritos de solicitude de documentación se pasan aos servicios porque teñen que informalos técnicamente, non damos respostas políticas, non lle damos aos directores de gabinete, aos asesores para que eles contesten políticamente como acontecía cando vostedes gobernaban, lle damos aos servicios e, polo tanto, se os servicios teñen algún retraso, eu mesma me vou preocupar de ver cales son a documentación que vostedes non teñen para que se
lles dea coa máxima premura posible dentro dos límites legais temporais, porque vostedes como oposición teñen todo o dereito a ter a información que solicitan. Por lo tanto, non se preocupe, eu mesma me vou a encargar de ver cales son esas peticións de solicitudes que vostedes fixeron e que non se lle trasladaron, porque é o seu dereito. Nós queremos que vostedes teñan os seus dereitos como oposición. Señor Jácome, mire, é imposible sentarse nunha mesa de negociación cando todos os concellos da provincia, os 62 concellos da provincia, están cheos de cartéis insultando gravemente a membros desta deputación. Todo o mundo sabe quen os fai, quen os pega. De feito, hai xente que mirou a quen os pega, quen o pega por todos, con insultos gravísimos, con descalificacións que non se poden admitir, non nunha democracia, dende logo unha democracia non, tampouco desde o punto de vista do humanismo. E, polo tanto, mentras os responsables do parque de maquinaria sigan a facer pintadas, a pegar cartéis descalificadores e con insultos, non hai ningunha posibilidade de ningunha mesa de negociación. Pero eu o fago, que eu sou unha defensora total e absoluta dos sindicatos. Creo profundamente no sindicalismo, pero non en esa forma de facer. Mentras non se remate con ese tipo de comportamentos, asegúrolle que eu non me vou sentar con xente que non quero calificar cal é o seu comportamento. Por certo, xente que, ademais de insultar, de descalificar, de facer pintadas que afectan o patrimonio público e privado nos concellos onde as van, ademais, teñen unha carga de misoxinia que a min me parece vergonzoso no século XXI. E eu defendo a igualdade por riba de calquera outra cousa. E, polo tanto, o digo, non, señor Jácome, isto é unha pregunta e eu lle resposto a seu prego. Non vai haber mesa de negociación mentras non se remate con ese tipo de actitudes. Onte mesmo estaba todo o barrio de Navia pegado con insultos e descalificacións a esta presidenta pola súa condición de muller, o vicepresidente e o señor Benítez. Non vai haber mesa de negociación mentras non se cambien esas actitudes que son vergonzosas, antidemocráticas e non lle quero poñer outros calificativos máis graves que merecían. Por lo tanto, eu atendo o seu prego, eu me parece moi ben que vostede plantese o que considere, pero o digo así taxativamente. Sobre todo, lle contesto os membros do parque de maquinaria e os responsables sindicais. Non nos imos sentar mentras non paren ese tipo de comportamentos. Non vai haber negociación. Acabouse. Isto é así. E o teño clarísimo, pero moi claro. Non se poden. Eu estou en contra da violencia verbal, da violencia física e da violencia en este tipo de comportamentos, porque son violencia. Eu creo nunha sociedade onde se debate, onde se dialoga, onde se intentan buscar solucións, pero non onde se agrede as persoas. E, polo tanto, eu, frente aos agresores, ningún ápice de diálogo, absolutamente ninguno. O teño así absolutamente claro e o digo con contundencia e con pasión tamén, porque a miña indignación é moi profunda frente a estes comportamentos. Parece mentira, en un sindicato que se chama de clase, parece mentira, por certo, o meu sindicato, o que era o meu sindicato. Eu non o podo entender. Dende logo, así non. E quero que quede claro, para que non haxa ningunha dúbida. Señora Peña, como vostede sabe perfectamente, nos reunimos coa Xunta de Galicia en torno á xestión do consorcio. A Xunta de Galicia defende a xestión indirecta, como a defende en todos os servicios. Había unha proposta de 3 deputacións de estudiar a xestión directa para este consorcio. Sabe vostede que
Nos aquí temos unha concesión a unha empresa que remata no ano 2019, por lo tanto, hasta ese momento non poderíamos poñer en marcha a xestión directa. Nos defendemos a xestión directa. Coruña está en outra situación porque xa rematou a súa concesión e Lugo a remata no ano 2021. Acordouse facer un informe sobre a viabilidade tanto xurídica como económica. Nos o temos feito fai 6 meses, pero hai outros organismos con os que todavía non foi posible sentarse para que os documentos e os informes que se realizaron, que eran diversos, pois se poda facer un documento común con unha posición común frente a eso. Nos, desde logo, levamos 6 meses tanto con informe xurídico realizado como tamén co informe económico á espera de que sexa posible que as outras administracións, incluído a Xunta, se senten para facer un informe común. En todo caso, repito, nos, pola xestión directa, pero ata o ano 2019, que remate a concesión, non sería posible. De feito, estamos falando tanto cos traballadores do Consorcio de Bombeiros da provincia de Pontevedra como tamén cos responsables sindicais de todos os bombeiros de Galicia. Por lo tanto, repito, xestión directa sí, cando corresponda, e nos o noso traballo o fixemos. De o traballo de outros non podemos responder como vostede entende.